Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo. Neste verán falaremos de Albariño, co presidente da Denominación de Orixe Rías Baixas. Tamén conversaremos coa comunicadora Lucía Rodríguez, que nos ven presentar o seu novo programa na televisión. Ademais, viviremos un dos momentos máis especiais desta tempada coa visita de Merche Álvarez, a presidenta de Galiciame e afectada por atrofia muscular espiñal. Atopou a súa cura en Corea, pero custa 80.000 euros. Son contidos dun programa o que Jacobo Conde lle pon banda sonora no seu set musical. Esta semana visítanos a Escola de Acordeóns de Campelo. Que tal, Dani? Moi boas, pois encantados estamos todos de volver ao set musical do Verán Verán. Visítanos desta volta o Grupo Escola de Acordeóns de Campelo. Está conosco Juan José Mariño. Que tal, Juan José? Moi boas. Moi boas. Bueno, como está indo o voso Verán? Bueno, pois está indo bastante ben dentro destas previsións COVID que temos, pois bueno, as medidas vanos permitindo ir facendo cousiñas xa. Estivechedes no espectáculo de San Xoán de Poio, tamén non son daqui, sí. Estades que non parades. Sí, bueno, intentamos que polo menos se vaya reactivando un poquinho a cultura e que a música do acordeón volva a soar. E o acordeón, un instrumento moi arraigado na cultura musical galega. Isto de onde ven? Bueno, o acordeón foi dos primeiros instrumentos que chegaron a verbena, as orquestas galegas. De feito, o acordeón era a persoa que iba polas povos facendo a festa, non? E cada vez pois se vai incursionando un poquinho máis na nosa música, na música popular, nos grupos de gaitas, grupos folk, e cada vez incluso na música reggaetón, música de máis actualidade. Un instrumento moi arraigado en Campelo, en Poio, e un grupo voso nacido al ano 82, non? Pois sí, o meu mestre foi o profesor José Paredes e máis José Poceiro. Ajá. Empezaron co acordeón, en aquela época, claro, eran músicos da vella escola, dos que viñan desa época das primeiras orquestas de acordeóns, e ali naceu a primeira escola de Galicia, a Escola de Acordeóns, a que aí seguimos mantendo ese legado. E como vos vai agora? Moita rapazada, non? Polo que vexo. Pois sí, agora, gracias a Deus, pois empezamos a ter un poquinho xa de canteira, que facía falla un poquinho de xente nova para que perdure este instrumento. O Covid cambiou moito a vosa rutina a nivel ensaios, como facedes agora? Pois sí, non nos permite xuntarnos a todos xuntos, as clases son clases de 3 persoas por clase, entón, bueno, hai distanciamento, hai unhas medidas de precaución, pero que son os ensaios onde nos xuntábamos 20 e tantos acordeóns, pois iso fai un ano xa que non facemos, non? E logo tuvemos que ter un poquinho a tecnoloxía, as clases online, a través de Skype, diferentes formatos, e aí estuvemos. E cantos sodes agora no grupo? Pois o grupo somos 25 compañentes. Faltan algúns, porque algúns pois, foron pais, outros traballan, etc. Entón, pois bueno, temos agora aquí unha pequena representación do que é a escola. Moi ben, Juan José, pois o escenario voso, moitas gracias. Moitas gracias a vos. Quedamos agora co Grupo de Acordeóns de Campelo, veñen dende Poio.
Pois nada, aquí continuamos no Verán Verán en Canal Rías Baixas, tamén en Televigo, Telemiño, Canle, Ribeira Sacra e a Televisión de Ferrol. A pandemia deixouse notar tamén este ano, claro, na Festa do Viño Albariño do Concello de Cambados, este ano tampouco sen o túnel do Albariño e sen esas emblemáticas casetas instaladas no Paseo da Calzada. Recibimos aquí no Concello de Sanxenxo o presidente do Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas, Juan Gil, que tal, moi boas? Hola, moi boas tardes. Benvido a Verán Verán, de contado falamos desa Festa do Albariño un tanto descafeinada, pero antes quería falar un pouquiño de algúns datos de actualidade e comezamos, se che parece, falando polo aumento das vendas con respecto aos 2 anos anteriores. Teño por aquí os datos. Xuño rematou cun incremento do 27% respecto ao 2020 e de case un 2% con respecto ao 2019. No caso do 2020 está claro cal é o motivo, a pandemia, pero non sei con respecto ao 2019 a que se debe este incremento. Nosotros mismos nos hemos sorprendido porque realmente no esperábamos ese aumento. De hecho, los meses de enero y febrero fueron muy tristes, no había ventas, estaba todo muy parado, pero a partir de marzo esto se disparó y yo no sé exactamente qué es lo que ha pasado. La gente tenía muchas ganas de salir de casa, ganas de consumir, y por otro lado nuestra marca es una marca potente y se demuestra que aquellas empresas o aquellas instituciones que tienen marca tienen mucha más facilidad para resistir momentos tan difíciles como una pandemia. De manera que, en efecto, a pesar de que las 2 últimas cosechas no fueron tan buenas como la de 2018 y por lo tanto no cabía esperar tampoco unas ventas como el de 2019, nos vimos sorprendidos por una demanda muy alta que realmente pues, es una maravilla, pero nos hace pensar que, bueno, que estamos llegando al tope de nuestra capacidad. Son uns datos especialmente positivos no que atinxe o mercado nacional, ¿no? Y al mercado nacional y al mercado de exportación también, porque hoy yo no distingo entre mercados, hoy el mercado es global y nosotros estamos vendiendo en Madrid o en Barcelona, en Sevilla o en La Coruña, en Canadá o en Australia o en Rusia o en Nueva York. Tenemos un mercado global, somos conocidos, somos demandados y por lo tanto pues nos tenemos que preparar para un crecimiento de la demanda cada vez mayor, siempre que mantengamos, como así haremos, la calidad de nuestros productos. Esa tendencia alza tamén nos mercados exteriores que pon de relevo, non, a importancia da proxección da marca Rías Baixas alén das nosas fronteiras, non? Claro, es que llevamos muchos años, fíjese, en 2002 contratamos un plan estratégico con lo que entonces era la Escuela de Negocios de Caixa Vigo, sí, o Caixa Nova, no me acuerdo cómo se llamaba. Nos decía una frase que yo repetí hace poco en un foro público también, que decía que el mundo es muy grande para tan poco albariño. Claro. Y es verdad, nosotros estábamos centrados en Galicia y poco más, un poco en Madrid, un poco en Barcelona y tal, pero nos dimos cuenta de que el mundo es muy grande y teníamos poco albariño. Entonces la proyección que tenemos es muy grande. Hemos trabajado desde entonces, desde aquella recomendación de que nos decía que teníamos que internacionalizarnos, conseguir el mercado exterior. Ahí nos pusimos a trabajar, el Consejo Regulador, las bodegas, los viticultores, todo el mundo, y hoy día podemos decir que hemos tenido éxito en esa estrategia. Agora que falamos do mercado exterior, hai 2 feitos de actualidade que tamén puxeron contra as cordas, por dicirlo de algún xeito, a moitos sectores, entre eles tamén o sector do viño. Primeiro, o Brexit, non sei se auguraba un desenlace máis duro, máis difícil do que finalmente estamos vendo.
Bueno, yo siempre dije, y estará grabado, que los ingleses son unas personas inteligentes al final y saben lo que quieren. Y lo que quieren es buenos vinos, porque lo llevan queriendo desde hace 200 años y han estado en todo el mundo allí donde hay buenos vinos. Por lo tanto, yo siempre pensé que es algo que se tenía que solucionar y que no íbamos a perder el mercado británico, como así está siendo, ¿no? Creo que seguiremos muy fuertes cada vez más. Hoy es nuestro segundo mercado, muy cerca ya de Estados Unidos, y seguiremos creciendo ahí. Outro feito da actualidade internacional son eses famosos aranceis dos Estados Unidos. Como está a cousa agora coa marcha do presidente Trump, coa chegada de Biden, a situación pois cambiou de xeito considerable, non? Sí, no sé si tiene que ver con la política o con el sentido común. Es cierto que no podía ser que un sector tan poco relacionado con la construcción de aviones como es el vino de las Rías Baixas o otros productos similares estuviese afectado por unos aranceles tan absurdos, ¿no? Entonces todos sospechábamos, y también lo dije, que tendría que ser un tema temporal, un tema pasajero, y que lo que había que hacer era aguantar un poco el chaparrón. De manera que lo que hicimos, yo creo que lo hicieron casi todas las bodegas, recortar un poco márgenes el exportador, la bodega, recortar márgenes el importador, aguantar un poco un año y medio, y aguantamos. Y como era de esperar, pues esto se ha recuperado, hemos recuperado nuestros márgenes. El año pasado ganamos menos dinero o perdimos dinero, este año pues volveremos a la situación normal. Pero mantendo aí ese nivel de exportación. No podíamos perder el mercado americano y así lo hicimos. Bueno, outro asunto de actualidade que evidentemente afecta a todos os sectores, que nos afecta a todos nós, a pandemia. Agora xa parece que imos no camiño da recuperación post-Covid, en a que esteamos metidos de cheo nesta quinta vaga. Non sei, no caso da DEO Rías Baixas, como son un poquinho as expectativas para o que resta de ano 21, para o arranque do ano 22? Pues yo creo que las expectativas son muy buenas, porque hemos demostrado que somos un producto conocido y un producto querido por el público, por el consumidor. En cuanto la gente ha podido salir de casa, incluso estando dentro de casa, la gente no nos dio la espalda en ningún momento. Tuvimos meses muy difíciles. Marzo del año pasado fue muy difícil, abril, mayo, en junio empezó a despegar. Enero y febrero de este año 2021, el aspecto era malísimo, o sea, no se vendía una botella. Pero llegó marzo y bueno, esto despejó. Y ahora mismo estamos con las bodegas bajo mínimos en cuanto a stock. Menos mal que viene una cosecha que esperamos que sea abundante y que salga el sol y madure bien, que es otra cosa que nos falta. Pero las expectativas, yo creo que para el sector de nuestra denominación de origen son buenas. Foi ben estes últimos meses, porque tamén é un sector que depende moito tamén da hostalería, porque é un lugar onde se consome moito albariño e que tamén pois se viu afectada por todas estas restriccións que tamén acabaron repercutindo sobre a denominación de origen, ¿no? Es evidente que nosotros, fíjese, la exposición que tiene la denominación de origen Rías Baixas a la hostelería en España es, o era antes de la pandemia, del 65%. O sea, un 65% de nuestras ventas en España iban directamente a la hostelería. Eso te da una idea de que cuando se destapó la pandemia, el susto que nos llevamos fue muy rotundo. De la noche a la mañana, de un plumazo, tu cliente desaparece. Desaparece de todo. Entonces el susto fue muy gordo. Luego se fue recuperando y además fuimos capaces de desviar una parte importante de las ventas al sector de alimentación y a la venta directa, venta online, con lo cual en el año pasado sí es cierto que tuvimos una caída de ventas muy importante, pero este año lo hemos recuperado. Bueno, máis asuntos de actualidade relacionados coa DEO Rías Baixas, ese importante anuncio que coñecíamos hai uns días, ese incremento do rendemento de uva por hectárea. Isto como se vai traducir nos productores? Bueno, vamos a ver, el pliego de condiciones de la denominación de origen y también el reglamento de la denominación de origen prevé que en años excepcionales y previo informe favorable del órgano de control y con votación por mayoría absoluta de los miembros del Consejo Regulador, se puede aumentar el rendimiento siempre que la cosecha sea suficientemente grande para ello, es decir, que sea excepcionalmente grande y que además, y eso no está escrito en el reglamento, pero es de sentido común, eso no provoque un desequilibrio en el mercado. Este año es lo que ocurrió, es decir, todos los informes nos dicen que la cosecha es excepcionalmente grande y por lo tanto en un momento en que las bodegas están flojas de existencias también, pero sobre todo teniendo en cuenta que tanto por calidad como por cantidad, según el informe del órgano de control, es un año excepcionalmente bueno, pues el Consejo Regulador, el Pleno del Consejo Regulador aprobó
un incremento desde 12.000 kilos por hectárea hasta 13.500 kilos por hectárea. Y esto se hizo con discreción, con prudencia, profesionalmente, teniendo en cuenta únicamente los estudios técnicos y de mercado que nosotros manejábamos, y por supuesto sin ninguna injerencia exterior. El pleno del Consejo Regulador es muy poco transparente a cualquier tipo de influencias. Ahí se habla de producción de uvas, se habla de calidad de vino, se habla de mercados, pero no se habla ni de política, ni de mociones municipales, ni de nada. Eso está al margen totalmente de nuestro trabajo. Sí, porque é certo que houve certos partidos políticos, certas formacións, tamén certos sindicatos que intentaron un poquinho, por decirlo de alguna maneira, levar os méritos, non, desta medida, non? Yo creo que alguien se quiso subir a un tren en marcha que ni siquiera pasaba por la estación, es decir, que es un poco ridícula la situación, ¿no? Yo le puedo asegurar que fue una iniciativa que partió desde dentro del Pleno, concretamente desde la Comisión Permanente, sí, y que se trabajó con responsabilidad, con profesionalidad y sin ningún tipo de influencia ajena. O que sí é certo que estamos a falar dunha medida dun alcance importante, considerable, cunha repercusión tamén importante, non, dentro da denominación de orixe. Estamos falando de un incremento de 6 millóns de euros en ingresos, non? Bueno, yo no decía los cálculos económicos porque nosotros lo que calculamos fue los kilos que podía haber por hectárea y lo que se podía o no se podía subir. Y también te digo que eso es una medida, como dice el pliego de condiciones, excepcional. De manera que cuando están diciendo que de hoy en adelante todos los años se podrá subir y tal, eso no es verdad. Una medida que es una medida excepcional porque este año hay mucha cosecha y eso no pasa todos los años, ni va a pasar. Y eso no quiere decir que ese incremento se mantenga en absoluto. Es más, yo estoy por garantizar que no se va a mantener porque si no dejaría de ser una medida excepcional y perdería sentido de lo que indica el pliego de condiciones y por lo tanto estaríamos quizá cometiendo una irregularidad. Bueno, xa comentabas aí un anaco, esa vendima que estamos agardando como auga de maio, agardando tamén a que chegue o sol para que remate de xerarse, non, a uva en condicións. As expectativas, polo menos de momento, son boas en canto a cantidade e a calidade, non? Bueno, de momento la uva está muy sana, ha habido alguna pequeña incidencia de mildio, pero en general la uva está muy sana y lo que necesitamos ahora es que salga el sol efectivamente para que termine de madurar. Está a punto de empezar el empero, o si no ha empezado ya, y necesitamos sol, pero estoy seguro de que al final vendrá, porque la tendencia además en algunos de los últimos años es en que el verano se prolonga hacia el final, con lo cual si tenemos una segunda quincena de agosto llena de sol y un septiembre lleno de sol, como yo espero que ocurra, la uva madurará y seremos capaces nuevamente de hacer un magnífico vino. Bueno, pois a ver se é verdade que falta fai o sol tanto para os viñedos de Rías Baixas como para tamén poder gozar un poquinho desta maravillosa zona na que estamos na comarca do Salnés. Falamos tamén de máis actualidade, mira que tivo actualidade o sector vitivinícola nestas últimas semanas, a presentación desa estrategia para as comarcas vitivinícolas de Galicia, case medio cento de medidas, 300 accións concretas, promoción enoturística, bueno, un conxunto de medidas centradas no sector. Non sei como valorades este gran proxecto dentro da de Rías Baixas. Pues hombre, yo creo que es algo muy positivo para el sector de la viticultura. Galicia, desde hace ya cierto tiempo, pero cada vez más, está alcanzando el conocimiento del consumidor de toda España y del mundo. Tenemos un potencial vitivinícola inmenso. Hoy la gente quiere vinos frescos, vinos modernos, vinos que se dejen beber con facilidad. Tenemos unas magníficas variedades autóctonas como es nuestro albariño, Loureira, Treixadura, o las variedades tintas como el Caíño, Sousón, Pedral, etc. En el resto de las denominaciones de origen de Galicia tenemos cosas tan importantes como la Treixadura, el Godello, etc. Por lo tanto, la Xunta de Galicia llevamos años ya trabajando con ellos para buscar esta estrategia de desarrollo del sector, que además va a acompañar el desarrollo de sectores como el enoturismo, por ejemplo. Lo estamos viendo últimamente, la gente está ansiosa de visitar zonas vitivinícolas, de ver viñedos, de ver bodegas, de probar los vinos, y eso es algo que no podemos desaprovechar. Tenemos el ejemplo de lo que ocurre en Estados Unidos, en California, donde hay bodegas que únicamente venden su producto y más que tuviesen a pie de bodega con la enorme cantidad de turistas que les visitan, ¿no? Y eso además nos da una promoción boca a boca de la gente que viene aquí a visitarnos y luego va a sus zonas de origen, a sus países de origen y siguen demandando nuestro producto. La viticultura además y el enoturismo es algo que es capaz de rellenar esos pueblos vaciados porque
necesitamos que la gente se mantenga en los pueblos, que tenga una profesión dentro de la agricultura que sea digna, que sea estable, que sea rentable, que se pueda vivir bien en el campo, y eso nosotros lo podemos hacer con ayuda de las autoridades, con ayudas económicas y mentalizando a la gente de que eso es posible. De manera que esa estrategia de plan vitivinícola de las comarcas, de desarrollo de las comarcas vitivinícolas de Galicia, para nosotros es muy bienvenida. Y tenemos que trabajar mucho para ponerla en marcha. Contémplase tamén a creación da marca Viños de Galicia, din dende a Xunta que iso non vai supoñer que ningunha das 5 DOs que temos en Galicia vai a perder a súa singularidade, non? Creo que todos tenemos claro que el trabajo que ha hecho cada una de las denominaciones de origen de Galicia hay que respetarlo y no podemos confundir al consumidor tampoco. Rías Baixas es una denominación de origen muy importante, muy conocida, tenemos nuestra variedad de albariño, debemos colaborar con las demás denominaciones de origen de Galicia, ellos con nosotros, y hacer entre todos un sector vitivinícola gallego muy importante, pero cada uno manteniendo su esencia. Bueno, pois xa dicía ao principio, esa festa do albariño de Cambados, que este ano tamén foi un pouco descafeinada, supoño que tamén dende a DO con ganas xa de volver un pouquiño á normalidade e de poder celebrar unha festa do albariño con mayúsculas como ya viñamos celebrando ata o 2019, non? Teníamos mucha ilusión este año por poder recuperar la fiesta del albariño en su plenitud. Pronto vimos que lo de las casetas era más complicado porque las cosas se estaban poniendo fea y unas aglomeraciones como las que hay en Cambados en la calzada pues no eran muy recomendables. Conforme fue pasando el tiempo vimos que era imposible. Hasta el último momento mantuvimos la esperanza de poder hacer el túnel del vino. ¿Sí? El túnel del vino se celebra en una nave que es grande. Teníamos previsto ya cómo hacerlo, con gente sentada, manteniendo distancias, etcétera, con camareros atendiendo a los visitantes, de manera que se garantizasen las medidas de seguridad, pero al final no podía ser, es decir, no podía ser que la hostelería de Cambados estuviese cerrada y nosotros estuviésemos sirviendo de copas de vino en un local cerrado. Y además, pues al final ya se puso imposible. Bueno, esperamos que el año que viene volvamos a poder celebrar la fiesta, no solamente el túnel del vino, sino las casetas en su plenitud. Bueno, pois en túnel do Viños, en casetas no Paseo da Calzada, pero aínda así Cambados tivo durante estes días de festa multitude de actividades e propostas con exaltación do viño, por suposto, e tamén moitas iniciativas culturais e de lecer. Os nosos compañeiros Jacobo Conde e Ramón Fariña deron unha volta pola vila do Albariño a ver que se cocía estes días. Non hai festas en Galicia que non estean adaptadas ás circunstancias derivadas polo coronavirus, pero nós imos a comprobar como van a vivir moi de preto os cambadeses as festas do Albariño, aínda que sexa con aforos reducidos e con pouca actividade na rúa. Vinde con nós. De coleguita, venir aquí, tomar unas almejitas, un vinito y luego ir al concierto, pasarlo bien, escuchar música y para casa a dormir ya, que se nos hace tarde. Pues bien fresquito y con un buen pulpo, maravilloso. Es un año muy atípico, intentamos pasarlo. ¿Sabías que era la fiesta del Albariño? No, la verdad que no. Por casualidad te la encontraste. No, he venido a ver la bodega y eso, la bodega de Fiñanes. ¿Qué impresión te llevas de todo esto? Increíble, vinos muy buenos y sobre todo con marisco increíble, es que es increíble. O sea, la comida y la bebida aquí es genial. Nos pedimos a Álvaro da Fonte do Viño que nos collera unha botella de Albariño. Álvaro, explícanos como se descorcha unha boa botella de Albariño, dino. Pois nada, unha botella hai que meter no abridor do corcho e obviamente tirar a primeira tirada e, bueno, como dimos... Non todo o mundo sabe, tamén o digo. Tirar a segunda e despois intentar que salga ben. Servilo. E nada, e despois brindar. Brindamos por Albariño de Cambados. O Albariño 2021. Moitas gracias. E po ano que sea moito mellor, por favor. Imagínense vostedes como estaría en condiciones normais este famoso paseo da calzada aquí en Cambados. Pois sí, ateigado de xente e repleto de casetas, aínda que os cambadeses non se resisten a celebrar as súas festas. O espírito sigue moi vivo. Estas horas ao mellor non era moito, pero dentro un pouquiño máis, unha hora máis, había que andar a codazos para facer un sitio para pasar. Por lo menos algo de xente vese tal e por lo menos que se vexe algo de movimiento, que sepa que estamos en festa.
aínda temos a música, temos estes concertos con todas as medidas de seguridade e, bueno, tratamos polo menos de darlle continuidade a esta edición das festas que o ano que ven agardemos que por fin sexa unha edición como as de sempre. O Concello de Cambados completa a súa programación festiva con este ciclo de concertos aquí na Praza de Fiñas que en condiciones normais estaría ateigada de xente. Hoxe é o turno de Ángel Stanich, pero por este escenario pasarán outros artistas de talla nacional e internacional. E que sí, por suposto, que as festas do Albariño seguramente volvan a ser o que foron. Que viva Albariño e Cambados. Pois nada, estábamos vendo esas casetas que non se instalaron este ano no Paseo da Calzada, unha imaxe, dende logo, que nos amosaba o noso compañeiro Jacobo, pois singular e impropia, non, dunha festa do Albariño como recordamos, non, ata 2019. O que si se mantivo foi a cata concurso Rías Baixas, como ven sendo habitual, e este ano tamén facendo historia porque o ouro foi parar por primeira vez a unha adega da subzona de Soutomaior, non? Así es, además una bodega pequeña, familiar, que ha demostrado además que no es casualidad, porque ya ganó un Nacio de Euro hace muy pocos días en las catas de Galicia y ya el año pasado ganó un segundo premio de las catas de concurso Rías Baixas de Cambados. De manera que es una bodega, una familia que hace muy buen vino, ha demostrado ser capaz de mantenerlo en el tiempo y pues ¿qué quieres que te diga? Yo me alegro mucho de que una bodega pequeña, de una gente que ha salido desde abajo, pues sea capaz de estar ahí en primera línea, demostrando que aquí todo el mundo sabe hacer buen vino y que todos los vinos de Rías Baixas son grandes vinos. A adega chamase San Salvador de Soutomaior, o viño Noelia Bebelia, e despois a prata e o bronce foron parar para dous viños da subzona do Sanlés, en concreto para Gran Bazán Verde, de Agrobazán, e Bouza do Rei, da adega Bouza do Rei, ¿no? Son dos bodegas con mucha implantación en el Salnés, pero también en Rías Baixas, con mucha historia detrás, son bodegas de las más antiguas, son fundadoras de la denominación de origen. Siempre han hecho muy buen vino y lo han demostrado una vez más, ¿no? Con lo cual, pues yo creo que los premios están bien dados, han demostrado que son magníficos vinos, pero quiero decir que todos los demás, los 46 que no han ganado el premio, cualquiera de ellos lo podía haber ganado, porque aquí todo el mundo se puso las pilas para hacer un vino excelente, y lo están demostrando todos los días. O nivel está alto, non, que se soe dicir. Moi de alto. Bueno, pois foi un placer, Juan Gil, presidente do Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas, terte por aquí hoxe polo verán. Se te parece, como manda a tradición neste programa, temos que brindar, por suposto, como non podía ser de outra maneira, con viño da nosa terra, con viño albariño. Moitísimas grazas. Pues muchas gracias y hasta siempre. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Pois seguimos no Verán, continuamos agora coas propostas de lecer, e se lles parece, comezamos no Rock in Ría. Pa peluquería, pa ser un degradado, déjame fliquillo pa ponérmelo poblado, por si por a pouco sales todo homie. O festival volve a Rianxo con moita enerxía o vindeiro 14 de agosto. Sobre o escenario, estes que ven, Satenta, pero tamén Batucabras, Tecor Societario ou Lago Endeneta. Tamén vai haber un obradoiro de arte, outro de música e un roteiro literario. As entradas pódense mercar accedendo a través da web do festival. Esa mesma roupa con chavales da redonda, da igual que che juntes, solo sigues unha moda. E atención Televigo, porque temos proposta musical na cidade olívica, dobre cita musical con Jorge Drexler. Contigo aprendí que existen nuevas y mejores emociones. O uruguaio desembarca na cidade os días 10 e 11 deste mes, pero o primeiro concerto as entradas esgotáronse en cuestión de horas, polo que organizaron unha nova oportunidade para escoitalo en directo. Drexler, por certo, ten este ano unha xira moi especial con concertos singulares nos que busca a proximidade e a conexión co público. Veremos como nos sorprende na cidade de Vigo. A ser mayores mis contadas alegrías y a ser dichoso yo contigo lo aprendí. Contigo aprendí
a ver la luz al otro lado de la luna. Contigo aprendí. Pero se no canto de música o que queren é vivir unha experiencia aventureira teñen que vir a Sanxenxo. Na praia de Baltar montaron o parque acuático flotante máis grande da península. Como non, nos fomos comprobalo, en concreto os nosos compañeiros Jacobo Conde e David Alcarra. O Concello de Sanxenxo amplía a súa oferta lúdico-deportiva e faino aquí na praia de Baltar, en pleno corazón de Portonovo, con xogos na area e tamén con este gran parque acuático do que din ser o máis grande da península. Ímolo comprobar, pero para iso temos que poñernos o bañador. Imos alá. Pois, agora que xa temos o bañador posto, imos a coñecer un poquinho máis o funcionamento desta aquapark. E para iso imos a falar co seu coordinador, Tomás Vaz de Dios. É un parque acuático novo aquí que se está facendo flotante, a xente está gustando, é bastante seguro porque temos socorristas, non hai peligro nenhum, está cerca da praia. Din que polas súas dimensións é un dos máis grandes que podemos ver tanto en Galicia como en España, non? Sí, hoxe o máis grande de España son 1.100 metros e estes son 1.750 metros cuadrados. Hoxe día o máis grande de España. Aparte do parque acuático este que temos aquí, pois temos agora tamén uns campos de fútbol e vólei onde a xente pode xogar, temos unhas palas, máis temos uns balóns que prestamos a xente, todo o mundo, as familias poden xogar, divertirse, é un atractivo bo para o pueblo. De voleibol. Un partido de voleibol, ¿os gusta? Sí. ¿Sí? ¿Sabéis jugar? Sí. ¿Quién es el mejor? A ver, ¿quién es el mejor? No sé. ¿Quién? ¿Tú? ¿Eres el mejor? Bueno. Más o menos, así, ¿no? Sí, así. ¿Tú de dónde vienes? De Navarra. Da Coruña. Da Coruña. Todos os amigos sodes da Coruña? Somos da Coruña. Sí. E que facedes aquí en Baltar, de vacacións? Sí, estamos de vacacións. O máis nos gusta é que é moi tranquila, non hai olas, non hai marea, isto é unha gozada. Está el saque básico, que sería desde abajo, es aguantar la bola y simplemente darle, pero asegurarse de darle con la palma de la mano, bien. Vimos porque gustanos moito estas atraccións de auga e tal. Te resbalas un montón, te caes, te vuelves a subir, es muy divertido. Yo ya rozo la cuarentena, pues igual que los niños. Es un despiporre todo el tiempo, lo que sí te caes mucho. La experiencia fue bastante buena y lo que más me gustó fue la cuerda. Pues al principio estaba un poco cagado de miedo, pero luego ya vas pillándole tranquilo y pues ya te atreves a tirar de cada vez más alto y eso. Bueno, Tomás, unha maravilla esta aquapar, eh? Sí, a xente está gustando moitísimo, o tempo moi bo e intentamos que sea agradable para todo o mundo. E os pequeniños pasando de maravilla. Sí, está esperando para metelo e está esperando aquí outras niñas. Bueno, está esperando él e mire como estou, tamén estou esperando. Tesme que coller micrófono, gafas e mascarilla e vou directo a aquapar, vale, Tomás? Arranca xa. Bueno, pois aquí continuamos no Verán, se aquí un servidor leva xa unhas cantas semanas veraneando, a nosa seguinte convidada tócalle sabadear. Ela é Lucía Rodríguez, xornalista, presentadora, que tal, moi boas? Moi boas. Bueno, xa dicía eu que leva xa unhas cantas semanas ti tamén sabadeando nese novo proxecto que acabades de arrancar aí nadiña na TVG. Contanos un poquinho que é iso de sabadear. Pois sabadear é máis ou menos como isto, pasalo ben, poder falar con xente que nos traiga sobre todo alegría, un pouco de humor que este ano penso que máis falla que nunca, tamén ter moi presente a música. A verdade é que nos últimos programas todos que fixen a música tiña un peso fundamental e nos sabadeando tamén o ten. Temos un programa en directo, os sábados na Televisión de Galicia, como ben dís, son 3 horas en directo. Entón, dentro do plató temos actuacións musicais, pero as compañeiras reporteiras, que son Fátima Mella, Fátima Pego e Tania Beiras, van tamén por toda Galicia conectando en directo e tamén nas súas conexións, en algunhas delas hai actuacións principalmente de charangas, de música tradicional,
tradicional. Tratamos de chegarnos ás, digo, festas entre aspas, porque moitos sitios non é festa como tal, como estamos os eventos habituados. que se van facendo agora un poquinho según vamos podendo, Sí, son festas en pequeno, poderíamos decir, pero nós non queremos perder ese momento de poder levar la edición sábados pola tarde, e aí estamos, xunto a Adrián Díaz no plató, entrevistas, como ben dicía, e tamén algunhas que outras seccións destas que levan sorpresa. Adri agora está facendo de cociñeiro, non che digo máis. Que tal se lle dá iso? Pois dáselle moi ben, eu penso que polo seu pasado larpeiro, que tamén aprendeu moito. Bueno, tamén lle gusta moito a cociña, gustalle moito sobre todo os produtos de proximidade, de quilómetro cero, entón respeta moito a materia prima. Cada semana agora, nesta nova sección, o que vai é ir cociñar a casa de alguén, de quen o demande, para darlle unha sorpresa á familia ou a quen queira. Mira, de paso así tamén sacan o xantar e unha maravilla. Tedes tamén outra sección, creo que é para un pouco para promocionar o comercio local, creo que diso se encarga Fátima Mella, que tamén foi compañera e amiga de Canal Rías Baixas, non? Sí, Fátima Mella, que polifacética non, o seguinte, porque o que llevotes levou para adiante, chamase o... ai, mi madriña Teño por aquí anotado, a ver se non nos vamos a acordar. No, ese que patacón sempre me saiu o nome, aí está. Bueno, pues nese reto, o que ten que facer ela é conseguir cada semana, noso reto normalmente no plató moitas veces non o sabemos, entón dicimos, pero por que hoxe leva, por exemplo, un día destos, por que leva hula hoop? Por que leva chubasqueiro? Non sabemos ben por qué, pero nese caso, pois o que ten que conseguir que a xente da vila na que ela está, pois poda facer ese reto. Pois a veces será carreiras de sacos, outras veces serán con globos de auga. Bueno, pois vai variando un pouquiño, e tamén o que levan é un cheque, por eso diso do comercio local, un vale, pois normalmente de 50 euros, para o equipo gañador ou a persoa gañadora, e que poda consumilo no comercio local da localidade a que vai. Que boa falta fai tamén apoiar, non, ao comercio local. Desafío patacón, mi madriña, vanme papar, non sabían. Que non me acorde, oínda, bueno, pero decía patacón, pero non me acordaba se era reto ou desafío patacón. Bueno, un programa moi natural, moi espontáneo, no que tamén hai un pouco marxe para improvisar, non? Sí, moito. A ver, nos programas en directo xa en xeral dache moito marxe para improvisar, que a min teño que recoñecer que me encanta. Eu son moi fan dos directos, das improvisacións, de se che cuadra unha muller polo medio, pois cóllela e podela entrevistar tamén. Eso aquí en Galicia xa pasaba moitísimo, porque estábamos en exteriores, pero agora tamén en moitos casos é así. Primeiro, por qué? Porque nos directos pode fallarche unha conexión, o audio, ou non fallarche nada, pero simplemente que quedas en branco, ou que tamén algún entrevistado che salga por peteneras por outro lado. Sí, totalmente distinto que tiñas planeado, non? Sí, a min iso encántame. E moitas veces tamén nos temos un director estupendo, que a máis é daqui do Grove, de moi cerquiña, Manu Turnes, entón, el moitas veces polo pinganillo dixe, pois agora vas facer X, o que sexa, ou sal agora bailando e nos. Pois veña pa diante, Sí, porque tamén vos vimos bailar moito, que é unha faceta que quizáis nos teus anteriores proxectos non coñecíamos túa, pero neste novo programa tocache bailar, non? Bailar, a veces algunha vez ata cantar, que eu digo, mira, que non é o meu, se queredes manter esta audiencia, que o público siga connosco, non o fagas, porque non se me dá nada ben, pero bueno, sí que de alguna maneira ti tamén te sumas á ledicia que che traen os músicos ou os propios convidados, porque realmente xa eche así. Hai uns programas, eu dicía, non sei se na casa estarán pasando ben, pero é que hoxe pasei no pipa. Estás disfrutando, non, ali no plató, non? E moitas veces falámoslo, Adrián, e máis eu, bueno, e o resto de compañeiros do equipo, que non se ven diante das cámaras, que se realmente nos estamos pasando ben, creemos que a xente na casa tamén o disfruta, que é a finalidade que temos. Sí, moito máis nestes tempos que non é fácil, non? Entreter e facer televisión como é o teu caso, con toda a que está caendo, non? Sí, a ver, sobre todo durante tantas horas, porque sí que realmente temos uns convidados que veñen encantados e que axudan moito a ir levando adiante as 3 horas de programa, pero moitas veces xa atopas que no outro lado hai a mellor persoas que están desmotivadas porque levamos moito tempo así, que pois o mellor pasou algún caso na familia e que xa de por sí pois de ánimo non están ben nese momento, xa te digo, máis últimamente que sí que non lo transmiten, entón o feito de ser eses momentiños, esas pequenas horas da tarde que lles fai desconectar diso, dese día a día que o mellor é máis triste, para min é un obxectivo cumprido, de alguna maneira, que o traballo que estás facendo realmente
é o que tes que facer, non? Que estás chegando a xente que tes que chegar. Incluso tamén nos peores momentos, digamos, da pandemia, non? Naquel confinamento, que tamén outros proxectos, pero tamén na TVG saíades aí, pois, a entreter, ti sempre cun sorriso, e, bueno, intentando capear o temporal, non? E facer un pouco algo distinto e quitar un pouco a cabeza de todo aquel bombardeo que tiñamos de datos, de todo aquilo que estábamos vivindo, non? Sí, a verdade é que tanto o final do antigo programa de Aquí Galicia como o principio de que nos pille revolando, que foi o seguinte proxecto, tivémonos que reinventar. É unha palabra que últimamente empregamos moitísimo, pero que foi así, porque en Aquí Galicia pillounos un confinamento férreo, entón non podíamos facer televisión nas rúas. Que fixemos? Irnos aos balcóns. E directamente desde os balcóns retransmitíamos, para nós era un momento culpen, que era os aplausos das 8, estábamos dende os distintos puntos de Galicia dos que conectábamos, retransmitindo o que pasaba e o sentir da xente, as entrevistas, moita información de alcance, que nese momento consumíamos moita información, de alguna maneira creo que para tranquilizarnos, porque non sabíamos o que se nos viña en riba, e despois, xa nos revolando, no que nos pille revolando, houve un momento en que tamén volveu a haber outra das ondas da pandemia, e de alguna maneira intentamos adaptarnos entrevistando a cuestións de actualidade. Viña un médico constantemente todos os sábados a valorar os datos dende o que a pé de sanidade, de ver como estaban todos os datos. Nos dábamos os datos actualizados tamén, e polo medio sí que seguía vendo o que era o sentir do programa, que era a música, as entrevistas alegres, as conexións, pero nese momento se necesitaba información, nós tamén a dábamos. Hai que estar aí no servizo público en todo momento. Bueno, estamos falando con Lucía Rodríguez, un dos rostros coñecidos e recoñecidos da televisión de Galicia. Bueno, gracias. Que é a televisión para ti? Porque xa levas uns cantos anos, Lucía? Sí, bueno, xa antes de presentar, digamos, de estar aí xa como unha das caras máis visibles, eu empecé de reporteira, de redactora. En Antena 3, tamén nunha televisión, creo que de Salamanca, se non me equivoco. Antes de becaria, sí. Levas unha trayectoria xa de moitísimos anos, non, na tele? Despois de Antena 3 e despois en Telemadrid tamén, cando estaba residindo en Madrid, saliu esta oportunidade de poder vir traballar a Televisión de Galicia como presentadora, e claro, para min foi un dos maiores regalos que me pude facer a vida. Un desexo cumprido, non por dicilo de alguna maneira. Aí claváchelo, porque así foi o primeiro programa que comecei a facer en Galicia, cando eu residía en Madrid, claro, foi un pouco casualidade, porque para nada contaba eu baixo ningún concepto poder vir. Tive moita sorte neses casting que din que non existen, si existen, pasei 2 e finalmente saiu ben. E empecé así, cando rematou Desexos Cumpridos, que foi un programa precioso no que aprendín moitísimo, chegou Aquí Galicia. Esa oportunidade durou 6 anos, entón para min foi a maior escuela que podía ter como profesional, porque era en directo, eran moitas horas, eran exteriores, e durante esa época tamén fixen varios programas especiais, galas do 25 de xullo, de fin de ano. Eu estou moi agradecida á Televisión de Galicia de todas as oportunidades que me deu, e todo o que pude medrar como profesional foi gracias á Televisión de Galicia. Bueno, pero máis alá da televisión, neste caso do Sabadeando, ti tamén és unha muller emprendedora. Chámase o teu proxecto, a ver se digo ben, Smile on Fire Comunicación, para coñecernos así a abreviatura SOC. A que se dedica este proxecto? É verdad que polo nome quen o diría que está en Galicia, non? Pero en Ourense, para máis datos, en Ourense concretamente, pero bueno, sí que traballamos para toda Galicia agora, vai bastante ben, a verdade é que sí. En que consiste? Pois é unha axencia de comunicación e de marketing. E cando naceu? Na pandemia. Que me dis? Que non é cuestión menor, non? Non, a verdade é que sempre o digo, 2 días antes de confinarnos, a meu socio e máis a min, deunos por crear unha empresa. Non iba con moita expectativa, eu era máis por decir, bueno, pois xa que gustame as redes sociais, a verdade é que o tema do marketing pois dáseme ben, formeime tamén, non tiña formación diso, e por si sempre dis por ter algo máis que sexa meu, pois decidimos montar... Algo máis persoal, non máis propio. Claro, algo propio, unha empresa propia, digamos, pois decidimos emprender e montar SOC. E o de Smile on Fire, o Smile, xa ves, polo sonriso, o meu compañero é on fire total, porque vai sempre na llama. Unha fusión, non? De los dous, entón. E fusionámoslo los dous, efectivamente. Entón, bueno, pues, a que nos dedicamos? Pues durante a pandemia, imagina, a cantidade de páxinas web, tendas online, sobre todo redes sociais que fixemos foi meteórico, porque todo o mundo necesitaba, xa que estábamos pechados, poder ter unha porta en liña, e a forma de poder vender, de poder seguir co negocio adiante, pois en parte era esa. Entón foi o que máis, pero despois, claro,
grazas á miña experiencia no audiovisual, facemos moitísimos spots publicitarios, promocionais, tamén, pues, de alguna maneira van nos demandando outro tipo de cousas, como colaboracións con influencers, facemos campañas de publicidade, de marketing, deseño, Pero claro, pero xusto cando arrancades, se chega o coronavirus, supoño que vaya susto, non? Sí, a ver, en principio era, bueno, é un reto, porque non sabíamos que tal iba a funcionar, pero como tamén, afortunadamente os dous tiñamos outros traballos, tampouco nos supoñía poder só vivir diso, entón, sigue sendo así, nós temos os nosos traballos e isto é un proxecto que ten que medrar aínda. Pero bueno, foi moi ben, xe o que che digo, e sobre todo porque a moitos sectores, desafortunadamente, a pandemia foille moi mal, está indo moi mal, pero a outros como é o mundo digital, en xeral o mundo das comunicacións, e o marketing pues, está indo moi ben nese sentido. Deu un acelerón moito máis profundo, non? Estás apostando moito por iso. Eu penso que a xente está de alguma maneira modernizándose porque ve que ten que estar no digital se quere existir. Entón aí estamos nós para iso tamén, sí. Bueno, un proxecto vinculado ás redes sociais nas que ti te moves como peixe na auga, non? Gústanme moito, sí. A verdade é que ao principio o mundo do marketing para min comezou como unha afición, como principalmente en Instagram, bueno, nas redes sociais en xeral, e despois quería saber máis, entón foi cando empecé a formarme para ter máis do que hai detrás, non? Un pouco da parte da fontanería que hai detrás para poder chegar a ter certo alcance, visibilidade e poder facelo pues, cos nosos clientes tamén. Pero sí, eu nas redes son bastante activa. Houve aí unha época atrás que estaba un pouco máis apagada porque creo que nos desmotivamos todos, sí, a ver, verdade? Tamén as redes sociais son un pouco cíclicas, non? Tamén chega un momento que cansan e hai que volver, non? Eu penso que a xente se está farta de verme, eu que sei, estaba como máis desmotivada, pero ahora estou outra vez aí a tope coas redes. Estás a tope, ademais, unha super embaixadora de Ourense, porque... E de Castro Caldelas, que é a miña vila, eu estou super orgullosa de ser caldelá. Sí, porque vemos moitísimas stories, moitísimas publicacións nas que Ourense, Castro Caldelas están aí moi presentes, non? Sí, para min sí. A ver, Ourense é onde vivo, Castro Caldelas é onde está o meu corazón, aínda que non viva, está prácticamente a 40 minutos de onde vivo, de Ourense. Eu vou a ver a miña familia, meus pais, o meu canciño, que é parte das miñas redes tamén está a Troia aí sempre. Entón, sí que as emprego para amosar o meu día a día. Tamén é verdade que agora, cada vez máis, as propias marcas demandan que lles fagas publicidade de alguna maneira, que son colaboracións, entón sí que as redes se empregan para iso, pero eu, a meirande parte do que ve a xente que me sigue é o que ocurre realmente. Hai un minuto, pois agora arreglándonos, maquillándonos, pois agora faremos ti máis unha fotiño, non? Pois claro que sí, e subiremos as redes tamén. Bueno, pois xa dicimos, orgullosa de Ourense, como supoño que tamén estarán os telespectadores que nos están a ver por Telemiño, que tamén se emite o Verán a través de Telemiño. Mandamos bicos aí. Pero claro, con tanta tele, con tanto proxecto, non sei se este verán terás algún momento para desconectar, para relaxarte un pouco, polo menos. Encantaríame, a verdade. A ver, eu agora este verán o que planifico facer mini escapadas de domingo luns, martes como a moito. Teño que recoñecer que un dos sitios os que todos os anos nunca fallo é Sanxenxo, aínda que sexa un día de cea, dormir e marchar, pero sí que levo moitísimos anos vindo aquí. Corrí moitas veces por este paseo polas mañás cedo, para diante para atrás, e a verdade é que teño moi bons recordos. Sí que trato de vir en xeral as Rías Baixas tamén, non? Porque me gustan moito, pero bueno, eu son moi fan da Ribeira Sacra, que é a miña zona, e se podo facer algunha escapada de interior tamén a fago. Pero se che digo, este verán a previsión é 2 días, 3 días e intentar traballar porque hai bastante, entón hai que sacalo. Bueno, entón, recomendación para desconectar, así unha recomendación rápida que teñas en mente para este verán. Non sei se ir a Castro Caldelas ou que non recomendas. Por favor, si, eu recomendo iso, porque xa que estamos na praia, pois ao mellor hai xente que non coñece tanto o interior. Entón, eu recomendo ir a Ribeira Sacra, probar por ali as delicias que temos, hai moi bo polvo, hai, por suposto, moi boa bica, porque temos aí vínculos coa bica. Como Tribes, por exemplo, tamén. Pero eu son da de Castro Caldelas, que se non botan do pueblo. Esa non a coñezo, es de Castro Caldelas coñezo o castelo, pois tes que vir. Pero a bica non. Pois tes que vir, porque meus pais fan bica, entón te estás convidado a unha bica de miña nai. Pois saliremos a tomar un día unha... Esa é a escapada que vos propoño. Moi ben, pois unha escapada maravillosa que nos propón Lucía. Nos tamén agora imos ir de escapada co ata Concello de Poio, que é un lugar tamén maravilloso que tamén recomendamos, por suposto, dende o Verán, porque de contado chega nos a seguinte actuación musical. Xa saben que esta semana nos visita a Escola de Acordeóns de Campelo. Eu quedo aquí con Lucía, sen bica, pero con viño de Rías Baixas, de Martín Codas. Encantada. Lucía, un placer recibirte aquí no Verán e moita sorte en todos os teus proxectos. Collemos a nosa copa e brindamos, se te parece, pois polo sabadeando. Polo Verán, por suposto. Graciñas. A ti.
Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Seguimos no Verán Verán, hai que ver o que apetece nesta época do ano, relaxarse, desconectar e desfrutar. Que mellor plan que ir de praia e de paso facer parada nun chiringuito. Nos hoxe escollemos un moi especial que está aquí no Concello de Sanxenxo, con moi bo ambiente e tamén con moi boas propostas gastronómicas. O bo tempo anima a frecuentar lugares tan refrescantes como estes. Son os famosos chiringuitos de praia. E nos hoxe viñemos ata que está na praia de Canelas, en Portonovo. E vostedes creen que hai mellor plan para pasar unha tarde de verán que vir a un chiringuito de praia? Acompáñenos. Pues no conocíamos este chiringuito de Portonovo y nos lo recomendó un amigo, vamos, yo soy de Cádiz, que estoy aquí de paso, y maravilla, o sea, tanto la bebida como la comida, es la tercera vez que venimos ya en la semana. Bueno, se toma de todo, se toma desde una copa hasta unas zamburiñas o cualquier cosita, y que no falte el vermú, por favor, que no falte el vermú nunca. A disfrutar con la familia, con los amigos, y aquí esta playa maravillosa. Buen tiempo, unas cañitas y a disfrutar. Playa del Chiringuito, estamos aprovechando lo más que podamos antes de que llueva. Esto es una maravilla, disfrutando el veranito. Sí, nos gusta mucho el ambiente de Chiringuito porque es más relajado, no es como un restaurante, estás cerca de la playa, muy bien, sí. Bien, está bien, el agua está bastante buena. Bebidas refrescantes e comidas de proximidade moi apetecibles. Coñecemos o funcionamento do chiringuito da man do seu responsable, de Diego Castaño. A nosa empresa pois acaba de montar aquí en Canelas por primeiro ano, en Silgar fixemos unha inversión moi grande tamén na mesma empresa que somos, no cal instalamos todos os elementos da área, todos os novos. Vimos un chiringuito para comer e para beber que ofrece este que está aquí en Canelas. Que elaboracións tendes? Pois para o que é en bebida temos mojitos, caipiriñas, daiquiris sin alcohol. E, aparte deso, no que é na gastronomía, pois desde produtos de proximidade de mercado, como son as zamburiñas, mexillóns, sardiña, todo, e hasta, bueno, croca de vaca, secreto tamén temos, bueno, un pouco do produto máis ben gallego. Eu non me vou daqui sen probar o mexillón polo menos. De merenda, de cena... Exquisito, Diego. Exquisito. E ahora solo queda brindar un boviño o los chiringuitos. E imos aló. E seguimos con máis gastronomía, neste caso cunha sección xa imprescindible neste verán-verán, o Saborea o Salnés, nesta semana na que a festa do Albariño estivo moi presente no Obradoiro de Hostalería, non quixeron ser menos. Cambados é o concello protagonista e estas son as súas propostas. Benvidos a Saborea o Salnés. Aquí estamos noutra nova edición con todos ustedes. Paco, que vamos a facer hoxe? Que nos vas a preparar? Bueno, pois hoxe temos hoxe toque de cambados, vamos para cambados, e o que vamos a elaborar son as vieiras en salsa de albariño. O sea, fíjate que dous produtos típicos de cambados. E nós, para non ser menos, vamos a elaborar un mojito de albariño, para non quedar atrás. Mi madre, hoxe vai de albariño, hoxe vai de albariño. Moi ben. Todo de albariño. Pues nada, vamos a empezar entonces. Vamos alá. Para esta salsa que vamos a elaborar para as vieiras, esta salsa de albariño, os ingredientes que vamos a utilizar sería o allo, temos puerro ou chalota, un pouquiño de fariña, un chorriño de viño blanco, por suposto aceite para rehogar, sal e pimenta,
e un caldiño de un fumé de pescado. E logo rematamos para suavizar con unha yemiña de ovo e un cordonciño de nata líquida. Vamos a empezar entonces rehogando o que sería o allo e a chalota. Bueno, botamos un pouquiño de aceite no fondo da sartén e rehogamos todo o conxunto, vale? Deixámoslo pochar aquí lentamente. E xa de seguido lle vamos a espolvorear con a fariña. Lle engadimos o albariño. Ahora deixamos reducir o alcohol, vale? Durante 1 ou 2 minutiños. Deixamos que evapore todo este alcohol e agora xa lle vamos a incorporar, pasados 2 minutos, este caldiño que temos de peixe, este fumé de pescado. Vamos lle botando pouquinho a pouco e vamos mesturando hasta formar a salsa. Deixamos que coza aí un ratiño, vale? E agora vamos a salpimentalo. E acordamos que agora, para suavizar esta salsiña, lle vamos a engadir nun momentiño as xemas e a nata líquida. Na cantidad que estamos facendo aproximadamente con 2 yemas, vale? E rematamos, despois da yemiña, engadíndolle a nata líquida. E agora nada, deixamos dar aquí un fervorciño e nos queda solamente rematar de facer as vieiras. Vale, esta salsiña deixamos que ferva aquí durante un ratiño, vale? Como un par, 2-3 minutiños, de acordo? E xa, por outro lado, vamos a marcar as vieiras. Paco e Kiko, como a recen este plato, miña nai? Que fame me está entrando. A verdad, Kiko, que, bueno, despois de pasar estas festas de Albariño tan boas, que, por desgracia, este ano non podemos celebrar, pois nada, nosotros facemos aquí unha mención tanto ao Albariño como ás vieiras, non? Bueno, pois entonces, Ana, vamos a facer o noso mojito de albariño, que os ingredientes que vamos a utilizar son un jarabe de azúcar, zumo de lima, albariño, un poquinho de un agua carbonatada ou sifón, necesitamos hielo, necesitamos menta para decorar e para darlle sabor. E o ron que é o destilado principal que leva. Podémoslo facer directamente, que é como vamos a facer hoxe, ou podémoslo facer tamén machacando a lima. Neste caso temos o zumo exprimido, porque nos queda máis limpio no vaso. Entón vamos a empezar con jarabe de azúcar. Vamos a poner unha parte de jarabe de azúcar, de seguido pomos o zumo de lima, a mesma cantidade. Vamos a por a mesma cantidade de ron. Podemos agora porlle xa unhas folliñas de hierba boa ou menta, tamén para aromatizar. Un poquinho de hielo, xeo picado, a ser posible. E vamos a ir rematando xa agora co produto principal, en este caso, que é o albariño. Podemos completalo con máis xeo e un toque despois de sifón, en este caso. E aquí teñen mojito de albariño para disfrutar. Bueno, Paco, que che parece a nosa opción? Bueno, a verdad que está espectacular, ten unha pinta super refrescante con este caloriña e acompañado con estas vieiras, con esta salsiña, que che podo decir, Pili. Eu creo que poden disfrutar moito facendo este menú e este cóctel. Efectivamente. E nada, nos desde aquí, desde o Obradoiro, nos despedimos. Verán, hasta a próxima edición. Chao. Muchas gracias. Pois aquí continuamos no Verán, moitas veces a esperanza ábrese camiño por onde un menos o agarda, no caso da nosa seguinte convidada en Corea do Sur. A cambadesa Merche Álvarez atopou naquel país por fin un tratamento para frear a súa atrofia muscular espiñal. Separan a del dese tratamento 80.000 euros e nos aquí no Verán, dende este mesmo momento, pois facemos tamén ese chamamento a colaborar con esta causa e conseguir ese obxectivo, eses 80.000 euros que separan a Merche da súa viaxe
hoxe e do seu tratamento en Corea do Sur. Merchi, moi boas, benvida ao Verán Verán. Boas tardes, gracias polo convite, por darme voz e axudarme a chegar cada vez máis lexos. Bueno, antes de nada, como estás? Como te atopas? Nunha nube, entre a noticia de que apareceu un tratamento completamente personalizado para min, e o que significa, no? Que pode cambiar a miña vida, a dos meus fillos, que fan falta diñeiro e que non o teño, é unha nube. Mira, se te parece, antes de nada falamos da enfermidade, despois falamos dese tratamento e de toda esa recadación de fondos, un poquinho para aquelas persoas que descoñezan en que consiste a atrofia muscular espiñal. Contanos un pouquiño en que consiste esta doenza. Pois é unha enfermidade que curiosamente afecta a bebés e nenos, e a min apareceume con 26 anos, suele ser unha enfermedade moi limitante. O 98% dos afectados están afectados por unha deficiencia no cromosoma 5Q, válgase a redundancia, eu estou entre o 2% entre que ten unha atrofia muscular espiñal causada por un xen non 5Q. É unha enfermidade xenética hereditaria que non sempre se manifesta, non pode estar aí, pero non manifestarse. Quero recordar que nun 25% dos casos se manifesta, como é o teu caso, non? Sí, tes o 25% de posibilidades de ser afectado ou portador. Para ser afectado tanto o teu pai como a túa nai no momento da xestación, teñenche que basar o mismo xen defectuoso. Eu non sei por qué, pero tocoume a lotería completa porque me apareceu de forma esporádica cando era adulta, con 26 anos, é algo moi atípico. Claro, porque ti levabas unha vida normal e de repente apareceu. Si, eu era deportista, xa era nai, fun campeona galega de taekwondo, para que te fagas unha idea. O meu día a día era o dunha persoa, o dunha nai traballadora, normal, levantarme, nenos ao cole, ir traballar, ir de volta, as cousas da casa, e nos cambiou a vida. Muda a túa vida e tamén o teu día a día, a túa rutina diaria, mudou por completo, non? Si, curiosamente eu digo que é moito máis tranquila agora, vivo as cousas de outra maneira, as emocións son completamente diferentes, aprecio moito máis os detalles pequenos. Para ti beber non ten importancia porque é un xesto que se salgue involuntario. Para min beber quere dicir que teña alguén ao lado, que teñamos a sorte de ter unha palliña cerca para poder aspirar. Son cousas que marcan. Os pequenos detalles, non? Que agora sí, cando realmente lles das ese valor. Bueno, levas 7 anos con esta enfermidade, con esta loita diaria, e agora por fin aparece ese tratamento, como dicimos, en Corea, para frear a túa enfermidade. Como recibiches esta noticia? Foi abrir o email, mirar, volver a mirar, cerrino, volvino a abrir a ver se estaba ben ou se estaba mal, se entendía ben o que me poñía, porque nos comunicamos en inglés, xa que son as dúas lenguas, a coreana e a inglesa, que se comunican en Corea. Entonces foi un boom de explosión. Pero este tipo de tratamentos non aparecen así dun día para outro. Canto tempo levas en contacto, non? En contacto con Corea, analizando tamén o teu caso concreto, non? Si, é que foi unha cadena en estes 6 anos, pero con Corea concretamente levo dende setiembre do ano pasado en contacto directo con este equipo e mandando pruebas que me pedían, pois pedíronme desde resonancias analíticas concretas, levamos meses pasándonos o historial médico,
pruebas xenéticas, mandando sangue, de todo. Bueno, aí están eses 80.000 euros que necesita Merchi. Nos aquí seguimos facendo ese chamamento a que a xente colabore tamén con esta causa, un tratamento que está elaborado ademais especificamente para ti, porque non vale para outra persoa máis no mundo, non? No, vai ca miñas características xenéticas, vai con un perfil completamente concreto. Foron moitas as mensaxes que me chegaron de valdrá para min, eu non o sei, si para outra persoa valdrá. Chegou o meu momento, eu quero ir a Corea. E por que, claro, por que Corea? Por que non en España hai un tratamento que se adapte ás túas necesidades? Pois, falando de investigación, Corea está a anos luz daqui. Eu non pensaba en Corea, cando foi o primer contacto, nin pensaba en Corea, como che digo, nin en Taiwán, nin en China, nin en Israel, nin en Barcelona, nin en Santiago. Simplemente apareceu e eu, encantada. Contanos un poquinho en que consiste ese tratamento. Xa sei que é moi difícil de explicar, pero a ver se nos pode explicar un pouquiño que o que te vas someter ali en Corea. Vale, este ano teño que viaxar 3 veces a Corea, exactamente a Seúl, hospital de Hanyang. Vanme tratar xunto cunha farmacéutica, traballan de forma coordinada. A farmacéutica chamase CoreStem. É un tratamento personalizado que vai a través de células madre. O primeiro viaxe se espera extraerme células madre, esas células madre van ao laboratorio, as preparan, ese proceso ten un proceso de 6 semanas aproximadamente, ás 6 semanas teño que volver, me van volver a extraer máis células, e me devolven xa no segundo viaxe as primeiras células que trataron. Claro, agora 3 viaxes a Corea no 2020, pero a cousa non remata aí. Eses 80.000 euros que estamos buscando xe tamén aquí no Verán son para esta primeira parte, pero despois tes que volver, unha vez superado este 2021, esas 3 primeiras sesións, tes que volver cada 6 meses, non? Sí, é un tratamento de forma crónica para poder mantelo vivo no corpo e para que faga a función que ten que facer. Entonces, é algo que se vai manter no tempo. Claro, iso requiere un esforzo agora neste 2021, eses 80.000 euros, e seguiremos loitando non ano a ano intentando conseguir eses fondos, porque dende logo é unha cantidade que económicamente é moi difícil de xuntar, non? De conseguir. Eu espero que as autoridades competentes, ahora mesmo non teño tempo, non hai tempo de pelearme con nadie, agora mesmo o obxectivo está en Corea o 16, esperemos que co tempo, ao ver que é eficaz, que hai uns resultados, pois que as administracións competentes pois que me asuman como paciente, xa que non é dicir vou a Corea pois porque me apetece a min, non, vou a Corea porque é a única opción que teño. En España hai 2 tratamentos, non para o AME, pero no teu caso ti tes a particularidade que ningún deles se adaptaba, non? Por iso houve que recorrer a buscar unha alternativa, este tratamento que é personalizado para ti, non? Sí, vai dirixido tanto os 2 medicamentos para reparar a AME para o xen causante, para o 5Q, pero eu estou dentro do 2% que ten unha atrofia causada por un xen non 5Q. Por iso ningún deses 2 tratamentos que temos aquí en España vale para o teu caso, non? O primeiro que saleu administrase de forma intratecal, e o segundo é a forma para as persoas que non poden ser administradas ou ben polas súas condicións físicas ou por motivos concretos, en formato xarabe. É unha molécula
pero ningún dos dous vale para min, porque eu non teño o xen 5Q afectado. E este tratamento que te vas someter serve para frear a enfermidade ou para ir dando pasos cara atrás? Ou iso non é posible, é simplemente para frealo? O 100% asegúrame que paramos o degeneramiento, e a partir de aí pois é un regalo, non? Entonces non me poden asegurar o que vai a pasar o día de mañá, pero sí saben que son capaces de parar a degeneración. Como estamos contando, un tratamento custoso, 80.000 euros nesta primeira etapa, nesta primeira viaxe a Corea. Tamén, como estamos dicindo, nos sumamos aquí en Canal Rías Baixas, no Verán Verán, a esta campaña de recollida de fondos apoiando a Merchi. Non sei como está sendo a resposta da xente, porque claro, hai uns días dabas o anuncio nunha roda de prensa moi emocionante, acompañada neste caso da alcaldesa e do tenente de alcalde do Concello de Cambados, ti es de Cambados, e dabas ese anuncio moi emocionante para todos nós. E como foi a resposta da xente a partir dese momento? Asombrosa, foi desbordante. Empezaron a chegar chamadas, mensaxes, incluso estes anos me dediquei a ir por colegios, a explicar a miña nova forma de vida, a dar un punto diferente de vida, como se pode vivir con unha enfermedade. Foi unha avalancha de dibuxos de nenos e mostras de cariño, foi alucinante. Claro, porque é unha constante estas mostras de cariño que todo o mundo non que che están demostrando, non ese apoio e tamén ese cariño que é constante no teu día a día. Iso sí que é unha constante na túa realidade, non? Sí, eu síntome moi querida. Tamén para recoller hai que sembrar, e levo sembrado moito. Claro, levas sembrado moito. En Galiciame ti eres a presidenta dese colectivo que creaches xa hai algún tempo. Axudaches a moitas persoas asesorando, buscando respostas ante unha enfermidade das consideradas de tipo rara. Que non hai onde buscar tan sequera información. Ti levas moito tempo, non? A través de Galiciame, botándolle unha man a quen se pedía axuda neste caso, non? Sí, é que eu entendín desde o momento en que quedín enferma que máis que nada era poder axudar, xa que para min as portas estaban pechadas e o meu obxectivo sempre foi abrir camiño, crear puentes onde se terminaba o camiño. E iso foi o que me dediquei durante estes anos. Era unha asociación que creaches para a resposta a esas necesidades. Cando che pasa isto, podías ter optado por outra vía, non? Por centrarte no teu caso, por centrarte na túa saúde, pero decidiches facer todo o contrario, non? Dar a túa solidaridade a todo aquel que a necesitaba a través de Galiciame, con ese apoio que decíamos, e tamén con investigación, non? Que é o que comentábamos antes, que non temos aquí en España, esa investigación que tanta falta fai, non? Sí, decidín que había que axudar. Eu atopeime inmensamente sola ante unha enfermedade rara, atopeime desesperada, querendo atopar respostas. Eu creo que unha vez que pasas por esa situación, eres capaz de axudar a calquera. Eu, por supuesto, sempre teño as portas abertas para calquera persona, da igual que teña ame, que teña a afectación que teña. Eu creo que é algo que como personas temos que facer. Bueno, insistimos, necesitamos eses 80.000 euros para esa primeira viaxe de Merchi a Corea. Temos por diante para conseguir eses cartos, Merchi, un mes, porque tes a cita alá en Seúl o 16 de setembro, non? O 16 de setembro me esperan alá. Vou que ter que viaxar o 15 porque son 20 horas máis ou menos. Teño pensado facer o Porto Ámsterdam, Seúl. Bueno, estamos con todos os preparativos do viaxe, o papeleo, porque hai que preparar visado, hai que preparar moitas cousas.
Bueno, como vai indo esa recadación de fondos, porque sei que hai moitísimas iniciativas que foron xurdindo por toda a comarca do Salnés, de negocios, establecementos, bares, calquera persoa que está decidida a botarte aí unha man, e temos moitísimas iniciativas, non, solidarias. Sí, por exemplo, hoxe, mañá e pasado, a peluquería Sofí vai doar todos os cortes de pelo para que poida ir a Corea. Estáse organizando un festival, hai huchas por todas as partes, os comerciantes de Vilanova da Arousa xuntáronse e hai huchas por todo Vilanova. Está todo Vilanova empapelada ca miña cara. Hai huchas, pois, en moitísimos negocios. Todo o mundo quere botar unha man. Yayo da Porta vai facer unha paella solidaria no seu restaurante o 22 de agosto. O 29 fan un campeonato solidario de fútbol en Cambados. É que hai moitas iniciativas, moitas. Bueno, e tamén ese número de conta que os nosos espectadores están vendo nas súas pantallas, ese número de conta no que todos nós podemos contribuir, non? Si, hai moitísimas aportacións. De feito, hoxe comprobamos ao mediodía outra vez canto había, e había 24.000 euros, e vas a mirar as aportacións, son todo 10 euros, 20 euros, 10 euros, 20 euros. Claro. E son moitísimas contribucións, moitísimas. Bueno, e montaches tamén un correo electrónico onde vas respondendo, non, a tantas dudas que xurden, non, en torno a este tratamento, en torno tamén a enfermidade, e ti comprométeste a darlle resposta, non, a ilas agrupando por temas, non? Estou intentando, porque primeiro queixen responder a cada un que me mandaba unha mensaxe, non? Pero me atopei con que se me empezaba a levantar dolor de cabeza, a tablet se me bloqueaba, non podía entrar nin chamada nin mensaxe, e non podía máis, ademais escribo cos ollos, entonces é o doble de esforzo para min estar contestando a mesma pregunta a un e a outro. Pero sí, estou xuntando grupos de preguntas, e a través das historias das redes sociales vou contestando pouco a pouco. Teño adquirido o compromiso de facer polo menos un vídeo por día. Ás veces son capaz, ás veces non, porque necesito tamén que estea unha terceira persoa, porque o sistema ao ir de forma ocular se me bloquea utilizar a cámara para gravar o vídeo. Entonces non é tan sencillo gravar un vídeo. Bueno, recordamos esa conta de correo, como é esa dirección? merchiacorea@gmail.com. E despois esas respostas a eses correos atoparanas nas redes sociais de Galiciame, que é a asociación. Bueno, todos os que te coñecemos xa dende hai uns cantos anos, sentimos por ti unha gran admiración pola túa forza, non? Pola túa capacidade de optimismo, incluso tamén naqueles momentos que non eran, bueno, pois tan alegres como neste no que coñecemos a existencia dese tratamento, non? E eu quería preguntarche, xa para ir rematando, como és capaz, non, dende hai 6 anos, para verte ese lado optimista á vida, para atopar no medio do malo esa parte de esperanza, non? Pois primeiro porque teño 2 fillos, iso é o máis importante. Despois vai na personalidade de cada un. Eu estaba tan desesperada cando me diagnosticaron que cando me deron o diagnóstico foi soltar todo o aire comprimido que levaba nos pulmóns. Eu aceptín a enfermedade, aceptina e collina con cariño, e dixen vou convivir con ela, non vou a sobrevivir a ela, pero sí que vou convivir con ela. Bueno, pois con esa mensaxe quedamos, Merchi, moitísimas grazas por vir ao Verán e moita sorte. Moitas gracias polo convite. Feliz viaxe a Corea. Esperemos que sí.
Bueno, pois así imos despedindo este verán desta semana, ímolo facer con optimismo, neste caso con música. Xa saben que esta semana visítanos a Escola de Acordeóns de Campelo. Como sempre, un placer, graciñas.